Hoy seguimos adiante en este tempo de radio de actualidade local e imos a falar, bueno, madre mía, mira, vamos a las 7 que nos siguen nas redes, este cartel, pon por aquí Monse Angueira para votar a Monse representante dos recantos Sallas a Barcala no programa Ruar, hai unha serie de teléfonos que a xente o está vendo, tamén en redes sociais, bueno, pois imos recibir precisamente a quen está detrás de todo isto. Monse, moi bons días. Moi bons días. Que tal estás? Pois moi ben. Canto tempo. Sí, señor, cantos anos. Cantos anos, polo que se ve, cada un sigue no seu. Sí, perseguindo soños, non? Por aquí, cada un sigue no seu. Bueno, Monse Angueira, eres de onde eres ti? Bueno, resides en Ames? Son de Ames. Pero es de Ames. Son de Ames, vale, natural de Ames. Vale. Pero resido en Negreira. Eso, resides en Negreira, eres de Ames. Bueno, pois aqueles que ven a tele a galega, Luar, recantos e demais, pois lle soa porque a recanteira que representa neste caso a Sallas e Barcala. Efectivamente. Estás metida en lío. Un gran lío, sí. Aí... Bueno, como isto de aparecer? Agora facemos retrospección de onde ves de todo isto, pero este concurso de recantos que dá unha visibilidade a aqueles que teñen a intención de, bueno, de dedicarse ou que lles gusta moito a música, cantar e demais, que dá unha oportunidade nun formato que sigue moita xente e ti estás aí. Sí. Como chegas a isto? Bueno, eu levaba 3 anos intentando entrar no concurso porque eu desde pequeniña son... Bueno, na casa vese Luar. Meus pais son de Luar, entonces era o que eu desde pequeniña, pois, te digo, o Luar ten máis de 20 anos, teño 40 actualmente, 41, entonces levo uns cuantos anos vendo Luar. E cando presentaron o programa por primeira vez de recantos, pois eu xa pensando, Dios mío, o que me gustaría a min participar en ese tipo de concurso e tal. E foi un poquinho a pouco cada ano, pois fun vendo como era a trayectoria, como era o tipo de concurso que se representaba, hasta que duns añiños pa aquí me picou un poquinho máis a curiosidade e dixen, vou me atrever, porque sempre estaba aí pensando, quero ir, pero non me atrevo. Nunca diches o paso, no, porque isto que é unha inscripción, un casting? É un casting, sí, hai que inscribirse, despois pasar un casting con unha serie de vídeos que che mandan e claro, pero o bo desto é que hai que cantar en galego, que nadie se atreve moito a cantar a día de hoxe en galego e ademais vendo o formato que é o do programa hai que saber as cancións que non che axudan, como ir a un karaoke. Non hai. Efectivamente, reter, interpretar e moitas veces traducir cancións ao galego. Sí, xa chas dan eles e non elixes ti as cancións. Non elixes? Non elixes, os que somos os recanteiros non eliximos. Eliximos no final si chegas a ser semifinalista, vale. E na final. Aí sí que podes. Ti o que queres. Sí, dentro do que se cantou, dos outros compañeiros, ti podes elixir, pero dentro do que é o campo do que eles te ofrecen para poder cantar. En que momento estás? Nestes días? Pois mira, que toca? Que toca? Pois eu teño que cantar o día 22. Vale. Fun repescada. Gracias ao xurado, ao programa que me volveu a dar unha segunda oportunidade, a xente toda que me votou, e gracias tamén teño que mencionar aos meus compañeiros. Houbo repesca. Vale. E eu fun a das repescadas. Que bueno. Sí, estaba super ilusionada por volver a entrar porque a miña trayectoria foi desde setiembre e finalicei aí en enero. A canción que me tocaba ir a desempate, pois non sei, foi un cúmulo de moita presión, nervios, pero levaba unha de JP que non se pode dicir o nombre porque dá moi mala sorte. Vale. E bravo pola música, que era o desempate das outras dúas compañeras cas que estaba. E non te trouxo boa sorte. Eso que a uns segundos sabía de memoria, pero houve un bloqueo mental, sí. Quedeime en blanco. E ca pena que houve toda aí co jurado e todo, eu, lógicamente, se quedas en blanco non eres candidata a poder pasarte, esa mesma, é que para todos é igual, sabes, non é o mesmo unha fase quedarte en blanco, claro, que xa poden deixar volver a repetir, claro, que nun desempate. Entonces, bueno, apenada, pero houve repesca. Pero eu caí ca miña, eu seguramente van a facer a repesca, como que tiña aí a corazonada que podía darme a posibilidade ao programa, e efectivamente. Tamén quero mencionar que foi tamén gracias aos meus compañeros, que gracias ao voto deles, tuven o máximo voto de compañeiros e tamén puiden sumar puntiños e estar agora
dentro dos 8 que estamos ahora mismo, 8. representantes, sí, de 20 personas que éramos, somos os 8. O 22 cantas, non podes decir que tema ni que non. Aí está, aí ainda a cousiña. Que ocorre se pasas? Porque isto Pois é competición ahora entre varias persoas. Somos... vai habendo criba. Criba, efectivamente, Vale. ahora somos 8 e cada venres están cantando 2 persoas. Vale. Ahora están facendo o que é a morte súbita. A morte súbita, bueno, mete un poquinho de medo cando... Eso sí. É dicir, a morte súbita basase en que os 8 que somos pasan 4 directamente. Como é? Pois os 2 que van cantando cada venres pasa un directamente e o outro queda como no conxelador. Os 4 que quedan no conxelador cantan o final da fase, que é o final deste mes, o día 29. Vale. Desos 4 que quedan no conxelador elixen a 2. Os outros 2 van fora e xa non hai repesca nin hai nada. Entonces pasarían 6 para xa previos da semifinal. Cuartos de semifinal. Sonou a recta finalísima, Sí, sí, estamos aí. Pero bueno, eu con moitas máis ganas, con moitas máis forzas e cada vez con moita máis ilusión. Hai un xurado e depois tamén hai unha votación que forma parte do público. Sí. E que a xente pode velo sumar. Efectivamente, gracias aos Que son estes teléfonos que estamos dando nas redes e todo, ¿no? Sí, a través da páxina do Luar, no Instagram e no Facebook, na propia páxina deles, de Luar, hai que votar, poñer voto Monse, neste caso o meu a favor, e despois os teléfonos que son aí ao WhatsApp, que hai que poñer tamén voto Monse, é gratuito, decir que é gratuito, vale. E o teléfono poden ser as 5 chamadas, pódense facer 5 chamadas, vale? E tamén, nada, xa contabiliza. Que momento da foto que estás aí? Pois mira, eu cantarei de segunda, e sería a partir das 11, entre as 11 e 11 e media, xa é cando empeza a sección de recantos. Entonces a min creo que me tocará sobre as 11 e media, estar atentos para xa, unha vez que estou cantando, xa emiten o que é os números. Bueno, mira, eu coñecín a Monse Angueira A pipiola era. Ano 99, 2000... Sí, 2000 e pouco. Moi pouquiño, porque tería entre 18 aniños ou así, o meu primeiro... Concursos de karaoke foi o que na capital de Galicia, no Manhattan, no Macumba, que eran os principais reclamos que había. Concursos de karaoke de xente que participaba. Estás ti agora con esta historia, con certames que foches gañando, en AMES, concursos e demais, exposicións na tele, pero aí estaba Fátima Pego, Panorama, Eva Iglesias, Aixa Romai, bueno, Luis Durán, en eles outro tanto, efectivamente, xente moi noviña, que buscaba unhas primeiras oportunidades, que lle gustaba cantar antes de nada, e que había eses concursos de karaoke que se foron un pouco extinguindo, viñeron outros formatos. Que lembras daquela época? Pois éramos todos máis novos, eso éramos primeiro. Máis noviños, pero era a máis, entre eu e Fátima creo que éramos as máis noviñas, e despois empezou miña irmán tamén, que aínda a miña irmán lle levo 4 aniños, e ela empezou despois tamén nesta andadura dos concursos, pero eu acórdome que eu era unha persona tan cohibida, unha nena tan, non sei, ao lado desa xente toda, que eu dicía, Dios mío, que voces, que fago eu aquí? Pero eu fun con todas as ganas e todo. E a medida de que iba todos os anos a todos os concursos, mentras o karaoke Manhattan e o Macuba pois representaba esos concursos, eu iba igual e a poder aprender, porque eu de todo o que collía deles eran tips para eu poder seguir sumando e tal, porque eu non tiña formación vocal como tiñan eles, non tiña tablas no escenario. Eu iba con un temor, pero claro, a miña pasión era cantar desde pequeniña, e eu no karaoke pois era onde eu sí que me podía crecer un pouquiño e que a miña xente poidera ver un pouquiño a miña faceta que tiña escondida, porque só o facía na casa. Claro. Esto de cantar para un público, esto non o levas nada ben. No, actualmente a día de hoxe pero tampouco. A día de hoxe. Vamos a falar que xa pasas os 40 cantando dende ben noviña en estes concursos, xa dun xeito xa para o público que había, para o resto de xente, gravábamos para a tele, por aquel entón e demais. Que pasa? Pois eu non sei se é un medo a inseguridade que me crea de que eu vou a facer mal e que teño medo a avergonzar a miña xente,
Sí, é o que sempre digo, pero é que é o que me pasa pola cabeza e eu sei que podo, porque eu cando ahora mismo levo un ano indo a clases de canto ca miña profesora Ruth Cundins e gracias a ela sí que me estou vendo en unhas facetas que eu antes non era capaz de facelo, só o podía facer na casa, porque na casa non me ve nadie. E entonces pois como que me solto máis. Entonces gracias a ela entre técnica vocal e corporal, pois sí que me estou pois dicindo, pois sí que o dou feito, pero despois chega un momento, hai escenarios que che din, pero bueno, deso se trata, hai que salir do paso e de varias cousiñas que tuven, pois é onde con máis ganas estou motivada e con máis forza. Estou no lugar que, xa se di, con palabras. Hai xente ali, máis toda a xente todo que hai detrás. Todo que hai traballando, o equipo grande que hai, e despois dirección, e ainda por encima 3 xurados potentes que te están vendo aí ca mirada clavada. Isto de cantar para a xente xa... Sí? Sí, estás traballando niso? Non, é en mí mesma. Cantar a xente xa non... Eu ali xa me solto e todo, pero é o decir que ao mellor penso, vou a fallar e vou quedar, pois, mal con todo o que me está vendo, a xente que me apoiou desde pequena me siga apoiando, está aí día tras día, é o medo a fallarlle a miña xente. Unha presión interna. Sí, é algo aí interno. Que non te permite quizás disfrutar o 100%. Efectivamente, porque despois algo con rabia e digo, pero por qué? Por qué? E moitas veces, pois, claro, como que te decaes un pouquiño e, bueno, pero volvo a tirar para diante. Cal foi a primeira vez, despois do proceso karaokes, 19, 20, 20 e pico anos, sempre cantando? Sí, sempre que había algunha oportunidade? Sí, eu aí me presentaba, e se non, pois xente que me dicía, mira, hai este concurso, hai isto na televisión, ou hai esta gala, pois eu iba para diante, e digolle, cante ou non cante ben, pois eu vou non facer e quero seguir, porque eu quero seguir crecendo, porque eu, a pesar de eso que teño interiormente, eu quero dicir que a minha tele gústame, a minha cámara gústame. Sí? Cal foi a primeira vez? No Bamboleo. No Bamboleo, cantando un tema de Mónica Naranjo. Que agora falamos de Mónica Naranjo. Pois sí, tamén. Pero, como se dou esa circunstancia? Porque, claro, porque... Pois, mira, miña irmán fora antes ao Bamboleo, e a chica que levaba o tema de personal para poder cantar ali, deberonlle, bueno, debeulle a falar de min, doulle o meu teléfono e miña irmán xa me avisou que te van a chamar. E digo, pero ti, non sei que, bueno, pois mira, ao final, pois gracias a que ela me impulsou un pouquiño e a chica que daquela se chamaba Elena me dixo, que tua irmán cantou aquí e me di que xa me enseñou varios vídeos teus e cantas moi ben, por que non te animas e tal? Bueno, pois mira, animeime, moi ben. No Bamboleo, presentaba o Piñeiro. Piñeiro. Ese día non estaba Piñeiro, estaba de vacacións, que foi a pena que me dou, porque eu tamén era para conocer a Piñeiro, porque tamén o Bamboleo era outro programa que nesa época tamén seguía cando quedaba na casa, pois claro, todo que é tema de musical, pois eu estou aí chapando. Sea da terra ou sea de outras cadenas. Que te gusta cantar? Ti compós temas propios? No, eso no. Pero bueno, tampouco descarto, porque se sigo pues, neste tema, pois pues, mira, nunca digas que non nin cerres portas. Vale. Pero a min gustame máis cantar temas de de artistas actuales ou de antes. Bueno, Mónica Naranjo, eso xa non se discute. Contame o de Mónica Naranjo. De Mónica Naranjo foi algo moi peculiar porque foi en época pandemia e iba a conocela por primeira vez e foi un regalo que me fixo o meu home. E íbamos a conocela por primeira vez un concerto que daba ela en Valladolid no 2020 ou no 2021, porque eu acórdome que levaba mascarilla. E facía como un concerto máis íntimo de 6 horas. 6 horas estuvemos ali. Pues 6 horas de estar ali, sentados con ela, e era un teatro, vale. Había máis de 700 personas nese teatro. Vale. Era un teatro, 700 persoas, mascarilla, un post-pandemia, pandemia e nada, un evento especial. Un evento especial que facía ela, para representar o disco dese último ano, para decir a súa trayectoria, a súa vida personal, e a parte tamén, pois como regalo, a xente pola espera, porque púxose varias veces ese concerto, entonces a xente que seguimos querendo ir vela, como foi no meu caso, que non din para atrás, e xin, non, cando sea, eu quero vela. Entonces, pois dou como un pequeno agasallo, dando co seu equipo, pois retransmitiu aos que compraron as entradas por vía mail,
de que daba oportunidade a 6 personas a poder cantar con ela no escenario e dar unha masterclass de 1 hora. Vale. Mail, masterclass. Sí. Mandaron un vídeo meu. 6 persoas. Mandaron, non mandei, mandaron. Mandaron un vídeo e o vídeo foi o de Bamboleo, de Mónica Naranjo. Xusto. Xusto porque ela pedía temas propios dela, Vale. cantaos por dela. Alguén responde ese mail? Sí. Quen foi? Pois creo que foi o seu manager. Vale. Porque foi entre o manager e o equipo dela. E chegalle o teu vídeo? Chegou o meu vídeo, pero non se dixo nada. Vale. A persoa que o mandou non tuvo resposta ni nada. Vale. Mandou e tal. E punto. Non houve resposta punto. pre. Vale. No. Ti chegas ali, onde foi o concerto? En Valladolid. En Valladolid. Chegas ali. Chegamos ali. Acompañada. Acompañada de Alex, e ali... Saúdo para Ale, pim, Mónica Naranjo, segunda hora. E chega o momento de subirse ao escenario. Sí, chega o momento no que ela di, bueno, pues ahora es el regalo que tenemos para nuestro público, elegido a 6 personas Ali que consideran... Ali había 700. Sí, pero vale, claro. Hai que recordalo. Hai que recordar 6 persoas. 6 persoas, pero esas 700, a ver, supoño que non tal, pero non só de Galicia, porque ali había xente fora de España tamén, había xente de México, que a sigue como son eu, seguidora. Claro. Entonces, supoño que como a mí moita máis xente de fora de España lle mandaría vídeos cantando e tal. E ela fixo a súa selección e eu estaba, que pasou? Nada, que eu fui unha das seleccionadas. Chaman ao primeiro, ou a primeira. Chamaron ao primeiro, chamaron ao segundo e el número 3. Que comentabas ti? Pois eu nese momento dicíalle a miña parexa, o quedaría eu por estar subindo eu aí e poder cantar con ela. E nese momento, cando me giro e me di as persoas que estaban ao meu lado, te están llamando porque esa chica eres tú. E eu digo, como? E mirei para a pantalla porque ela chamaba según o vídeo que mostraban. Estaba o teu vídeo? Estaba o meu vídeo, Bamboleo, eu digo, non pode ser que fago eu aí. E dixía Males, eres ti unha das seleccionadas. Empecé a chorar, quedei en shock. Seguía chamando por min e eu ali sentada, non era capaz. E cando me chamou, bueno, pois recorrer ese pasillo, para mí foi unha eternidade, porque claro, iba toda compungida, super nerviosa, pero super ilusionada, porque aí iba a volver iba vela tocada. Que si dou unha llorera de nerviosismo, máis de satisfacción. E me dou un abrazo e me tranquilizou, me dou varios tips, cantei a canción. Que canción cantaches? A de Miedo. Sí. Cantei con o piano, cantei a canción e doume varios tips que foron moi cortos, a verdad, porque eu sorprendínme, porque pensei que me iba a dicir, isto mal, tal, non sei que. Doume 2 tips que son os que a día de hoxe pois estou corrigindo, ou podo dicir que corregín o vibrato, que abusaba moitísimo do vibrato, e cantar en cabeza, non en garganta. Entonces, claro, ela para só esos tips, ela pensou que eu era artista, que era cantante, eu xa lle dixen, foi a anécdota que foi a todo o mundo que sorprendeu. Eu dixen que non era artista, que eu só cantaba na casa, nin a miña xente lle cantaba, entonces ela iso pois asombroulle, quedou impresionada, e me é imposible que eso é que viu o talento, escoitouche, dixo, como ti estás metida, como estás metida na habitación. Como estou escondida en non darme máis tal. Entonces despois fun tamén dentro dos 6 a que puiden cantar con ela, abrazada ali con ela, e do mundo era para volver a cantar ese tema, pero bueno, ela non sei que foi en un momento que recordou de seu irmán, que pola morte que recibe e tal, e do un tema que o anterior rapaz cantou e ela nombrou esa palabra e deu-me un suspiro a mí. Entonces díxome, como dicindo, que tes con esta canción? E xeñou, esa canción é unha canción que é a única túa composta do primeiro CD que sigo que non son capaz de cantar. Pois nada, pois la vas a cantar comigo. Madre mía. E digolle, Dios mío, non me... Toma tip. E con ela fui encantala. Hai vídeos, o compartiches, o guardas, o con moito cariño, porque... comparto, e máis teño DVD na casa, que ela aparte despois, aínda por enriba, agradezco moitísimo de corazón que eso foi en noviembre, e en fin de ano, hasta fin de ano, eu non sabía noticias de nada, eu quería ter ese momento, porque a nós prohibironnos entrar cos móviles. Claro. Eu eso non o sabía, eu non sabía que facía ela eso. Entonces prohibironnos... Eu estaba grabando en DVD. Estaba todo grabado co seu equipo. E despois meteume no seu DVD cando saliu coa promoción do disco. E eu estou en su disco, e en su DVD. E compreino, porque me avisaron, e avisaronme o 31 de fin de ano, de decembro dese ano. Eu estaba traballando e a cantidad de chamadas que tiña de WhatsApp e de teléfonos, que algúns nin os tiña.
E a primeira que abrín foi miña irmán. Eu pensei que pasara algo na miña familia. Demasiado. Claro, sí. demasiada Moita chamada. moita- E dime, estás vendo as redes sociales? Estás vendo a Mónica Naranjo e as súas redes sociales? E non, que pasa? Que acaba de publicar o que pasou contigo fai un mes, e máis que republicou o CD e o DVD no que sales ti, e che están dando a sorpresa como final de ano para acabar ela a trayectoria dese ano, e alá contigo nas súas redes sociales e emite o vídeo de onde salides cantando. Eu dixi, eu non me podo creer. Sentacheste ou estabas de pé ou como estás? Estaba, despois cando cheguei a casa, estaba con miña nai e digo, mamá, pasa isto e tal, e miña nai xa sabía que xa me chamou tua irmán. Eu, voume sentar, séntate, estaba facendo a comida e empecé, bueno, outra vez lagrimeo, pero super emocionada e feliz. Para min foi o mellor regalo que recibín ahora mesmo, aparte de ter o meu fillo e seguir ca miña parexa. Creo que podo dicir que é un dos meus maiores regalos que recibí na vida satisfactoriamente. Que bonito. Porque é a miña ídolo. É que vou agora onde sigo, si podo, sigo en que momento está Mónica Naranjo? Pois ahora mismo está promocionando os seus conciertos ahora en España. Veu de México outra vez e ahora está promocionando e volve outra vez Pasará por Galicia este ano. ou que? Ou custalle pasar por Galicia? O máis cerca posible ahora mismo en Oviedo. Oviedo. Así que, a ver, andamos aí os fans de Galicia aí, pero bueno, pues mira, Hai club de fans? Hai club de fans? Sí, está aí. Sí, meteron aí, desde que foi esa, estou aí, e por eso sigo en todos, e calquer noticia que sala antes, eu xa me avisan. Pois, así de natural, que quizáis a veces pola tele, coincidistedes, leva moito tempo en aparicións, agora en recantos, no lugar, pois así é Monse Angueira. Sí, son supernatural. Natural, que lle emociona moito a música en sí mesmo, sí. E que sinte paixón pola música. Tema orquestas, xa que estamos en Galicia, nunca te tentaches a formar parte, non é o teu... Sí, despois de toda a trayectoria historial que teño, sobre todo de 5 anos para aquí, que estou máis metida nos programas da TVG, e tamén fago galas benéficas, teño feito algunha boda, tuve durante 2 anos seguidos no concurso do Cantames, no que fun gañadora, que hai que dicilo con orgullo, e no outro primeiro quedei de segunda, e o seguinte ano presenteime outra vez e xin, bueno, pois quedoume esa espiñiña e ao final ganei. Entonces, entre esa trayectoria toda, pois o de tema orquestas, donde máis me saliu foi cando estaba cantando no tema dos karaokes, que era donde aí te cantaban, había xurados de orquesta. E aí foi, eu acórdome que unha delas foi a Ritmo Joven. A Ritmo Joven... Pero chegaches a formar parte? Non. Non? Non, porque a min o mundo da verbena non é algo que me atráeme, pero como espectadora. Claro. E despois estou vendo, sí, pero non o ritmo de noite, non o ritmo tan duro, tan sacrificado. É que eu veño de familia de orquesteros. Diana Cea é miña prima, sei o que pasou. Miña irmán actualmente desde... Está, non? Miña irmán desde que foi do concurso de karaokes, a ela sí, e ela foi a cañón. A día de hoxe, pois, está ela como solista, pero ela tamén tuvo... Sí, Irene Angueira. Un saludiño a Irene. E ahora mismo está, bueno, canta ela, pois ten como solista de Se Puede, e fai así as súas actuacións e versións tamén, pois en bares, temas acústicos, tamén o que é ela máis en torno tamén non a orquesta, pero verbenas, sí, ten ido a verbenas, a festas así da zona, tamén vai moito pola zona de Coruña, a zona de arriba, pois todo o que é a zona de Carballo e a zona toda de arriba. Vale. E despois tamén, si vai pero miña irmán é todo o contrario a min, ela concursos da televisión escápalle, eu non, eu escapo o que é a verbena. Pero oportunidades, sí, e ahora onde as máis teño é desde que estou en lugar. Así que hai moitos grupos que me contactaron, pequenas orquestiñas e tal, dixen de momento que non. De momento non. De momento, porque eu ahora mismo teño unha estabilidade, teño unha familia, teño un cativo de 9 anos. Eso teu curro. Teño o meu curro estable, que traballo nunha clínica dental aquí en Santiago, que na época da pandemia eu estaba no mundo sempre das tiendas, e eu sempre me gustou o tema de sanidade. Entonces, na pandemia, tamén o fixen, considero que son unha persona moi aplicada, e cando digo, quero facer isto, pois vou a por eso, e saqueime o curso de 2 anos,
e empecé a traballar nunha clínica dental e actualmente estou deso. E despois do traballiño que me costou, a ver, gracias a Dios teño uns xefes actualmente que lle gustan verme cantar. Por eso tamén quero agradecer que a día de hoxe estou no concurso de recantos porque me modificaron os horarios para poder ir todos os viernes al lugar. Entonces eso é moi gratificante porque nos anteriores traballos nos que estuve non me deron esa facilidade. Por eso estuve 3 anos esperando a poder entrar neste programa, porque eu se puidese fai 3 anos estaría de recanteira. Pois parabén aos teus xefes por ser xenerosos. A Clínica Fanego, hai que decirlo. Aí está, por compatibilizar, que non pasa nada. Non pasa nada, claro. Monse, moitísima sorte, de verdade. Por nada, moitas gracias por darme a oportunidade. Moitísima sorte. Aquí estuvamos, bueno, que teléfono é así o quizáis o fixo, non? Que é o que se chama... Sí, pero ahora o que máis ten máis forzas é as redes sociales. As redes sociales, o Facebook, o Instagram, é algo na que a xente, claro, pa un voto tal e podes dar as veces que tal. Voto Monse. Sí, voto Monse, esta vez é voto Monse. Entonces, pues nada, despois o teléfono xa che contabiliza as chamadas marcas e xa a súa llamada ha quedado registrada. E despois o móvil solo un WhatsApp. Vale. Un WhatsApp. Pero bueno, nada, ahora mismo pedir a todo o mundo que necesito o máximo apoio para que poida seguir pasando a fase e seguir cumplindo o soño que, bueno, traballiño me costou poder chegar a este programa, facelo con ilusión, sobre todo aprender, porque aquí o que valoro é o compañerismo que hai, o trato que recibes, que para min é impresionante, é que te cuidan como se estueras na casa. E eu podo dicilo porque veño de moitísimos programas de uns anos para aquí, e a verdad que dentro do que é o tema da TVG, conmigo, pois estás se portando en maravilla. Entonces é tamén o que máis me anima. Concurso que sacan, concurso que Monse se pode ir, aí está. Si son seleccionada perfecta, e se non a seguir. E outros concursos fora de Galicia? Sí, que tuve tamén a faceta. Non sei se foi fai 3 anos, fun a Factor X, fun seleccionada, pasei o casting daqui de Galicia e cheguei ao de Sevilla. E aí cheguei. Pero bueno, a ver, que vendo que vin, e dixen, por mira, nin tan mal. Tuve outra pequena experiencia tamén este ano, en enero, porque este sí que é o que máis me gusta. Tamén reconozco que me gusta a tele, pero a min os musicales é o que máis me atrae. Sí, o mundo musical é o que máis... A mí se ahora mismo me ofrecen traballar nun musical, sí que digo de corazón, é ao mellor con moita tristeza que abandono todo o que teño. Non a familia, faría o posible para ir tal, pero o traballo, ao mellor sí, porque a min o mundo musical é o que sempre... vi as películas Disney, cando había o programa este dos nenos da Antena 3 que tamén emitían ese tipo de cancións e tal, a min é algo que sí que me enchía. Os musicais, Sí, os musicais. E tuve a oportunidade este ano a ir a un casting. Seleccionada dentro dos 26 candidatos que había de toda a Galicia para que van agora a promocionar un musical en galego. Non sei moitos máis datos, pero fun dentro de seleccionada dos 26 que había de todo Galicia. E cantei, fixen a miña prueba e a satisfacción tamén foi, bueno, de alegría, emoción e a miña primeira vez, porque, a ver, fun con xente que xa viña de Madrid, tamén dali, e outras trayectorias que xa cantaban, xa tiñan tablas de musical, e eu, para min era a miña primeira vez. Era en galego? En galego, sí, sí, en galego. E cantei a canción de Memories de Cats, que nos deron varias para elegir, e eu cantei esa. É moi ben, moi gratificante e, a ver, a día de hoxe xa están seleccionados, pero para min xa foi un subidón porque... 26? Sí, algo teñen que ver, que é o que me dixeron, tes algo que atraes e atrapas e a voz que tes, pois mira, hai que seguir. Vou abrir o teu plano, mira, pa! Tens que cantar algo. Cantar algo. Tens que cantar algo para despedir. Me colles de imprevisto. Tens que cantar algo. Estamos aquí falando de cantar, cantar. Tens que... Pois cantaría algo en galego, non? Cantar unha anaquiña, sí, cantar unha anaquiña a esta hora. Os tempos de antes que che recorda algunha canción. É que, cuidado, Porque ti me representaches moitos concursos do... Bueno, eu presentei, non sei se todos, pero moitísimos concursos. Sí. Claro, Lela, que gañaches que un montón de, non sei, a que che saia agora mesmo. Bueno, porque isto é por momentos, isto é... Vale. Vamos alá, entonces, a ver. Alecrín, alecrín dourado,
que naceu do monte sin ser semiado. Alecrín, alecrín dourado, que naceu do monte sin ser semiado. Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrín? Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrín? Toma, toma, toma. Qué guai. Monse, moita sorte. Moitas gracias. Estaremos aí pendientes de ese avance. O día 22. Día 22. Vamos a esquecer da data. Así que a ver lugar, apoiar, sí, por favor, votar, necesito máximo apoio. Máximo apoio para que unha das nosas aquí da nosa contorna, efectivamente, Ames Negreira, pois poida levarse esa recompensa. Grazas, Monse. A ti, Ata a próxima. moitísimas gracias a todos.